Toma, Olivia. Tiveches auga todo este tempo? Tiven. E por que non me deches unha pouca? Porque non me pediches. Non podo ver ningún dos outros equipos. Penso se estarán diante ou detrás de nós. Necesitamos ir máis rápido. Poderaste mover un pouquiño máis rápido? Fago o que podo. Vai máis calor que nun forno e o pé mátame. É que andamos á procura dun tesouro. De que tesouro falas? Goza das vistas. Vale. Non te preocupes, todo vai mellorar. Ai, sí. Sí, claro. Cando? Xusto agora. Aguantade, nenos! É o momento de montar en bicicleta. Tomamos un atallo. Rápido. Vamos, Francín. Benvidos á proba absurda número 2, a carreira con libros. A vosa tarefa é empezar aquí, correr a través dos obstáculos e deixar os libros dentro. Ao traer un montón de 5 libros na cabeza non che poden caer. Se vos caen, tedes que volver ao inicio. Esta é ben fácil. E non podedes encontrar a señora Pita. Olivia, a quen escolle a túa familia para a carreira de libros? Non sei que no vai facer. Debo facelo. Non, faino ti. Esta escolla está clara. Todos sabemos que na vai facer. A miña aboa. Faino a miña aboa. Nos vosos postos. Vamos, aboa, podes facelo. Preparados? Adiante! Veña, aboiña. Veña, a boa! Vamos, aboa. Veña, Julia. Así! Adiante, Sí, aboa. así, aboiña. Moi ben! Julia. Veña, Julia. Veña, aboa. Julia. ¡Ánimo! Fálame yo. Vale, Julian, vai andando e empeza de novo. Concéntrate. Regra número 62. Canto máis intentes aguantar a risa, éche máis difícil conseguilo. Taichi. Sí! Sí. Fixémolo! Sí, parabéns! Aquí tedes outra peza do puzzle. Un muro. Unha noz. Un muro. O destino número 3 é o ximnasio da escola. E tedes que ir en bicicleta. Deica logo. Sei que imos atopar o tesouro. Vamos, coñezo un atallo para o gimnasio. Vide por aquí. Non, por aquí. Este é o camiño. Oh, non era este. Eu sabía chegar ao gimnasio. Habemos chegar, Non, estamos ben perdidos. Aerolivia, control aéreo. Estamos ben perdidos. Repito, estamos ben perdidos. Aerolivia solicita coordenadas. Cambio. Torre de control a Aerolivia. Tedes que seguir o son da miña choca. Recibido. Grazas. Torre de control, imos a aterrar. Cambio a corto. Só tedes que seguir o son da miña choca.
Se cadra debíamos volver á biblioteca. Había ser mellor se eu... Escoitade. A choca da señora Hogenmuller. Por aí. Hola, Olivia. Julian xa rematou. Temos que bulir. E Francine tamén debeu rematar. Rápido, chegou a terceira proba. A do desafío do aro. Que foi o que dixo? O desafío do aro. Deixade que vos lo demostre. Tedes que mantelo xirando durante 1 minuto. E se cae, empezades de novo. Esta é a miña equipo. Preparados? E... agora! Dous a vez, señoras e señores. Dous a vez. 3 a vez. Poderá conseguilo. 5 a vez. Ela destroza as leis da ciencia. Faltan 6 segundos. 5, 4, 3, 2, 1... ¡Ben, Olivia! Que boa concentración, Olivia. É la mellor co aro, miña pequerrichiña. Olivia, o teu equipo completou as 3 probas e gañaste as 3 pezas do puzzle. Agora tedes que estudalas ben estudadas. Xuntádeas e pensade onde está o tesouro. Espera, aínda nos falta a última peza do puzzle. Grazas! Non perdades tempo. Hai 2 familias diante. Árbore, árbore, noz e muro. Muro, árbore e noz. Pero que simbolizan os 3? Muro, noz, árbore. Está nunha árbore de noces. O tesouro está nunha nogueira. Vamos, vamos. Aonde? Pois... hai un lote de nogueiras na vila. A ver... Pregúntome se... Mirade iso. Que? Pois que hai un mapa deste lado. Un mapa? Xa sei. No parque. O tesouro está no parque. Vamos. Sí. Esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita. ¡Vamos, vamos, vamos, vamos! Que árbores son as nogueiras? Esta. E esa. E aquelas tamén. Supoño que por iso se chama o Parque das Nogueiras. Vale, podemos ser máis rápidos se nos separamos. Avó, a ti vai a esas 3 árbores. Mamá, comproba esas. Escoitade. Perry atopou algo. Sabía que o necesitábamos. Perry! Perry! ¡Perry! Atopámolo, atopámolo. Vamos, equipo, Olivia. Súbeme, papá. Súbeme. Vou? Atopámolo. Atopámolo, tesouro. Que é? Que é? Unha noz douro. Esperade. Penso que ten algo dentro. Son xoias. Moedas de ouro. Mellor. Moito mellor. Billetes para a montaña rusa no parque de atraccións. Sí. E xa temos gañadores. O gañador deste ano da caza Hogenmuller é... o equipo Olivia. ¡E alá imos!
non me dá chegado a caza do tesouro do próximo ano. ¡Ah! Se cadra temos que ir dunha pista a outra en avión. Non sei de onde sacas esas cousas, filliña. Boas noites, mamá. Boas noites, papá. Boas noites, Olivia.